O Barbanza Rugby finalizou a tempada con o 8º posto na Liga Galega. Os rianxeiros venceron no último encontro a Fendetestas por 36-57. A campaña regular da primeira división masculina galega de rugby finalizou con resultados destacados para o mareantes Barbanza Clínica Mares. Esta temporada foi a primeira na que os dous clubs se uniron para dar continuidade a dos proxectos destacados nas súas zonas e finalizaron no 8º lugar, segundos no grupo 7º ou 11º. Este domingo, os barbanzás viviron o seu último baile nesta campaña 25-26, que continúa para os equipos que se disputan o título e puxeronlle fin cun bo sabor de boca. O municipal Evaristo Puentes acolleu o choque no que se viron as caras co Fendetestas e os rianxeiros deron o do de peito para facerse cun importante triunfo ao impoñerse por un traballado 36-57. Os mareantes Barbanza Clínica Mares disputou esta temporada 14 encontros, dos que gañou 5 e perdeu 9. Un balance a destacar para a primeira aventura desta alianza na máxima categoría do rugby galego. O club rianxeiro destacou a confianza que había no equipo, manexando a presión para poñer o punto final cun gran triunfo. A temporada rematou para eles, pero aseguran seguir traballando para preparar a vindeira campaña.